Galego de Antropoloxía e se traballará no Museo do Pobo Galego. Este ano no colexo menos árbores falamos, os nosos autocastares con axuda repovamos o noso souto querido, carballos e caspiñeiros famos monte máis feliz. A continuación, as nenas e nenos de quinto van a facer un rap adaptado polo profe Eloi Porto dunha poesía de Antonio García Teijeiro e a coreografía da profe Ana Domínguez.